Bueno, a raíz de esta pandemia, da COVID, algunas actividades ya están volviendo a su vida normal de antes de la pandemia. Hoy estivemos no centro sociocomunitario do Carballiño. Neste pasado mes de outubro, a mediados, máis ou menos, retomaron de novo as actividades físicas e tamén outro tipo de actividades grupais. Hoy estivemos con eles falando de como foi, pois, un pouco retomar esta nova normalidade. O centro sociocomunitario do Carballiño puxo en marcha de novo as actividades físicas, como ximnasia de mantemento, yoga, pilates e zumba. Polo momento, a capacidade é de 10 persoas por actividade, para cumprir cos aforos derivados das medidas sanitarias actuais. Esta actividade retomouse no mes de outubro, logo do parón obrigado pola pandemia. Mira, as actividades que temos son as de ginasia, dous grupos de ginasia, temos pilates, yoga, zumba, estas nas actividades físicas. Nas actividades, logo despois temos pandereta, que está neste momento, son as que están en funcionamento. As actividades de ginasia está completa, ten o cupo completo. A xente que queira vir anotarse, evidentemente, estará en lista de espera. Zumba ten plazas e pilates sigue tendo plazas. Para vir a anotarse é moi sencillo, vir aquí, traer un carné de identidade, dar os teus datos, o número de carné de identidade, toda a data de nacemento, teléfono e estemos xa anotada a xente para a actividade que queira vir, que queira participar. E se alguna se quere anotar en gimnasia, aunque se non ten lista de espera, normalmente ao longo do chirme, sempre ao longo do curso, sempre se producen unha baixa, do cual a cubrimos. O custo é mínimo, 10 euros por actividade. O director do centro falounos hoxe de como foi este proceso, resaltando que a xente aínda lle costa retomar a actividade, para o que anima a todos aqueles que queiran acudir, xa que o seu protocolo é seguro. No mes de febreiro, aproximadamente, empezamos a abrir outra vez o centro, e nun principio tuvemos solamente aberto para a lei de dependencia, que temos unha chica que nos ven ofrecer as valoracións, entón viña solamente a xente e tiñamos aberto pola mañá. Logo, despois, máis tarde, no mes de marzo, empezamos a abrir xa mañán, todas as mañáns, e o servicio que tiñamos, aparte da rapaza de dependencia, era o servicio de lectura, o servicio de cafetería, e nada máis, as actividades non nos permitían, nada máis, con moi pouquiño, moi reducida o aforo, mellor dito, e non tiñamos actividades hasta que agora no mes de outubro si xa nos aumentaron o aforo a 10 persoas e xa foi cando empezamos as actividades. Evidentemente, está sendo moi lenta a incorporación da xente aquí tanto a vir a xogar as partidas polas tardes como as actividades, que houve que dar un pouco máis de publicidade, bueno, daquela maneira, para que xente viñera, porque polo medo, penso que é polo medo que teñen este virus que temos en fin. No mes de febreiro retomaron a actividade presencial, pero con servizos moi limitados. Dende ese momento, a pandemia permitiu ir volvendo pouco a pouco á normalidade. Sí, mira, os protocolos, evidentemente, son os que nos mandan a lei, que é a desinfección de mans, estar ca mascarilla dentro, e estamos... que como che comentaba antes, a xente tarda moito, ten moito medo a vir as tantas actividades como a vir aquí ao centro, se está producindo ben moi lentiñamente hai o progreso de xente no centro. O sea, así como era antes que había, isto era unha entrada e salida de xente constantemente, pois agora, bueno, pois hai momentos que estamos prácticamente solos, o do bar ou o conserje e pero bueno, esperemos que co tempiño vayan perdendo este medo, que ao final vamos a ter encima e vamos ter que seguir vivindo con ele. Ahora xa o temos encima e teremos que seguir facendo vida, non metendo na casa, nin cerrados, nin, evidentemente, sociabilizar. Eu invito a toda a comarca do Carballiño, non ao pueblo, senón a toda a comarca do Carballiño, a que veñan ao seu centro, que é o centro deles, que ao final isto non é máis que para que teñan un sitio de recreo que debía estar moito máis aproveitado, con moito máis vida que a que ten, ou evidentemente, que a que tiñamos ao principio, ter ese mesmo tipo de vida, ese é o que teñen que aproveitar a comarca do Carballiño destas actividades que teñen.